Doutra. A súa nai chamoulle monstro e mais díxolle: "Voute comer". Así que o mandou para a cama sen cear. Botas mal? Non, pobrecillo. Aquela mesma noite no cuarto de Marcos xurdiu un bosque. Que me trou? E medrou ata que do teito empezaron a descolgarse as pedras e as paredes convertíronse en todo o mundo que o rodeaba. E o océano abanaba un barco só para Max, que marchou navegando a través das noites e dos días. Semana tras semana, durante case un ano enteiro, ata chegar ao lugar onde vivían os monstros. Que? Os monstros? Allá entre o bosque. Unha maravilla. E cando chegou ao lugar onde viven os monstros, eles ruxiron e os seus terribles ruxidos, e rincharon os seus terribles dentes. Jaime. E reviaron os seus terribles ollos e amosaron as súas terribles gadoufas. Como cabra, Ata que Max dixo: "A calar", e amansounos co seu truco máxico. E pintaron os seus ollos amarelos sen pestanexar. E eles ficaron aterrorizados e dixeron que era o monstro máis grande de todos. E proclamárono rei de todo o monstro. E agora, berrou Max, que empece a troula. Eu vou. Acabouse, dixo Max, e mandou aos monstros para a cama, sen cea. E Max, o rei de todos os monstros, sentiuse tan só que desexou hasta onde alguén o quixera máis que nada. Entón envolveuno un recendo a comida apetitosa desde o outro lado do mundo e xa non quixo saber nada máis de ser o rei de donde viven os monstros. Pero os monstros berráronlle: "Por favor, non marches, comerémoste, querémoste moito". E Max dixo: "Non". Os monstros ruxiron os seus terribles ruxidos e rincharon os seus terribles dentes e reviraron os seus terribles ollos e amosaron as súas terribles gadoufas. Pero Max meteuse no barco e despediuse. Agora quen era o E navegando durante case un ano enteiro, semana tras semana, e a través dos días. Volveu á noite do seu cuarto, onde o agardaba a súa cea. Non. Espera. Que aínda estaba quente. Fin. Non sabía nada. Un aplauso, chicos.